Ola, boas tardes, eu chamome Miguel e vou contar un conto sobre a contaminación. Houve un tempo un rapaz do Eusebio da Guarda, chamado Víctor, era un completo aficionado ao mar e aos seres mariños. Cada mañá, indo ao colexio, daba un paseo pola orilla da praia de Riazor. A el encantáballe facer iso e o facía todas as mañás. Mais un día encontrou a un rapaz tirando ao mar unha bolsa de plástico. Víctor acercóuselle e lle dixo que non podía facer iso, xa que estaba perxudicando aos peixes e ao propio mar. O rapaz díxolle que non, que por unha bolsa non pasaba nada. Víctor díxolle que se todo o mundo tirara unha bolsa ao día, acabarían morrendo peixes e moitos máis animais. Ao día seguinte, Víctor volveu a encontrar ao rapaz tirando lixo ao mar. Díxolle o mesmo e o rapaz nin caso. Seguía tirando lixo, sen facer caso e contaminando o mar. Ao cabo dunha semana encontrouse na orilla unha tartaruga e 3 peixes mortos na orilla da praia. E o mar cheo de lixo. Entón, Víctor, ao enterarse desa noticia, lembrouse do rapaz. Porque si, por unha bolsa non pasaba nada, pero por unha bolsa ao día de moitas persoas, ao final acabamos contaminando o mar. E ata aquí chega o meu conto, espero que vos haxa gustado.